segunda jornada sobre a inclusión socioeducativa no ámbito do TEA, organizada polo Paso Mais. É a segunda vez que facemos, pero que se é unha cousa anual do adiante, como a gala de costas. Tengo moito que dicir, bueno, llevo pouco tempo, pero non teño pouco menos, que se está tratando. Vou comenzar cos agradecimentos. Bueno, en principio, primeiro agradecer ao Concello por todo o apoio que estamos recibindo, ao seu alcalde, que vai intervir despois a última hora, ao doutor Marcos Pinaco, que teño aquí ao lado, pilar fundamental a organización destas jornadas, ano pasado e esta, a Ana Basilio, pola cobertura mediática que nos dan, as entidades sociais compañeras que están nos acompañándonos, temos a ENCI, Paseniño, Íntegro, Aspaver, a PEN e CCD. A hora do café, bueno, nos están todos aí xuntos, vamos enseñar, bueno, o traballo que fan, que traballan en ámbitos distintos a nós, pero, bueno, é importante que, penso que é importante que traballemos todos na mesma dirección, que é axudar as persoas. Despois, bueno, tamén quero agradecer a todos os pendentes e televiristas que van traballar con nós hoxe, como non os meus compañeros do Paso Mais, que traballaron a reo para que isto seguir adiante, sobre todo Valentín, que está aí mirando o móvil, que foi o coordinador desta jornada. Pero, bueno, o agradecemento máis grande para todos vós, os membros da comunidade educativa e familias que están hoxe aquí, que unha vez máis acudides ao noso chamamento. Bueno, estou super orgullosa de que todo o que facemos, a verdade que é un éxito, pero, claro, sen vós non poderíamos facer nada. Ao meu entender, os que estamos reunidos aquí compartimos propósitos comuns: comprender mellor, apoiar e, sobre todo, aprender. Xuntos, familias e docentes, formamos unha comunidade disposta a construir un entorno máis inclusivo e respetuoso para as persoas con trastorno do espectro autista, TEA. O noso papel é acompañarlos, potenciar os seus talentos e asegurar que cada neno, mozo ou adulto con TEA teña o espazo que se merece nesta sociedade. De verdad que moitas gracias por estar aquí, sumarvos a esta causa e demostrar que a comprensión é o primeiro paso cara a verdadeira inclusión, que nos fai moita falta, que a xente comprenda que existen estes nenos, que despois son mozos, que despois se fan adultos e teñen que vir na sociedade. Bueno, un inciso acordado de firmar a entrada e a salida. Agora tamén, cando se acabe isto, porque, como sabedes, van a ser homologadas e necesitamos que acreditar a nosa asistencia para que os computen as horas, vale? E nada máis que decir, bueno, teño moito que decir, pero non me vou largar máis. Espero que esta xornada nos inspire e nos impulse para seguir traballando xuntos para a inclusión. Vale, deixo vos con Marcos. Bueno, hola a todos e a todas. Moitas gracias por vir hoxe aquí. Dánseme moi mal estos aspectos formales de inicio de estas charlas, pero obviamente son moi importantes porque prometovos que detrás da organización dunha xornada deste estilo hai moitas horas dedicadas, moito traballo, moito tempo para pensar, para ver que cousas se poden facer e intentar ofrecervos a mellor forma de achegar certos coñecementos ou máis ben de compartir certos coñecementos. Fai falta? Paga ese. Este está apagado, No, falo sin el. Escoitaseme ben? Sí, vale, perfecto. Pois un pouco na línea do que estaba falando, non? Agora acabo de coincidir aquí fora con unha persona que é organizadora de formacións, perdona, non recordo o nome, e xusto estábamos comentando de que agora moitísima formación está sendo a través de
apagado. É algo que se está ocupando. Igual son eu. Culpa de nós. Hola. Nada, eso, pois estaba falando que moitas das xornadas que se están levando a cabo, moita da formación está sendo a través de ordenadores, a través do plano digital, non? E falábamos da importancia que ten que a xente nos sigamos xuntando en eventos como estes para levar a cabo as formacións, para min por un motivo fundamental. Hoxe aquí vamos a ter varios profesionais maravillosos que van a falar largo e tendido sobre a inclusión socioeducativa, sobre o TEA, sobre diversidade, pero a formación non só se basa neso. Formación é os espacios que vamos a ter en común, por eso o tema que comentaba Vanessa, que vamos a ter un espacio aí fora para poder falar entre nós, falar entre profes, entre pais, para comentar os nosos problemas de día a día, as nosas situacións, os nosos emocións, os nosos sentimentos. Esa é a parte tamén fundamental dunha formación, non só vir a escoitar a unhas persoas que queiran comunicar unha certa perspectiva, porque ao final a xente mostramos unha perspectiva única, unha perspectiva propia, non? Pero para cada un de nós as realidades son diferentes. Entonces, poder compartir en estas xornadas ese tipo de coñecementos é algo fundamental. Vou a tamén facer unha aproximación un pouquiño á organización, por recordalo un pouco de quen vai intervir. Obviamente, agradecín xa, creo que se non agradecín a un paso máis de máis asociacións. A mí non sei a vos. Ves como se me dan malas. Pois nada, obviamente agradecer a toda a xente que participou para que se puderan levar a cabo as xornadas, e entre eles pois a Evencio, que chegará ahora para incorporarse a mesa de inauguración, a Vanessa, obviamente, que está aquí sentada comigo, tamén a Valentín, a Adrián, a todas as persoas da asociación Un Paso Máis, a todas as persoas que despois fan posible que dentro dese café vamos a poder observar como traballan, que nos conten un pouquiño pois as distintas dinámicas, as distintas actuacións que levan a cabo por toda a contorna, non? Falamos antes, non? Paseniño, Enki, Aspaver, Íntegro, Apem, Feguerec e Un Paso Máis. Agradecer tamén a Silvina, Valentín, Isabel García, Gil Barrero e Juan Díaz, que van a participar despois na mesa redonda, que é un poquinho tamén antesala dos que van a ser os obradoiros da tarde, vale, que serán levados a cabo por casi a maioría, casi a totalidade destas persoas que se comentan. Importante o que comentou Vanessa, que para o acto de clausura esteamos todos presentes. O ano pasado, creo que para o acto de clausura houve moita xente que ao terminar os talleres xa marchou, totalmente entendible, a xornada é moi larga, pero sí que é importante, sobre todo para o tema de firmar o final, polo tema da homologación, vale? Podo seguir estendendo a miña fala durante un rato para ver si ven o alcalde, pero está no coche, xa está chegando. Que pasa que hai outro evento ciclista e como cortou todas as calles e non hai onde aparcar. Bueno, pois mirade, aproveito para facer un poquinho unha reflexión sobre o que vai a ser a miña charla a continuación, non? Unha cousa que sí me parece fundamental, que ao final, e vou non expresar intentando ter o máximo respeto, non? Pero o feito de facer unha charla sobre TEA ten unha parte, e que a unha charla sobre TEA teña tanta acollida, ten unha parte na que